algunha equivocación, pero nas fases de xogo tivemos moitísimos acertos. Fomos un equipo bon a balón parado, fomos un bo equipo contragolpeando, fomos bo equipo por momentos no xogo posicional en ataque, e penso que a vitoria é xusta. O partido sempre te entramos no que eres ti mellor co rival, te entramos en ti que eres peor co rival tamén, e non pode ser mellor co rival 90 minutos, é imposible. Pero, bueno, nos minutos que fomos mellores co rival, foron nos minutos, fixemos moitas cousas, e foron máis minutos dos que estivemos peor co rival. Penso que en términos xerais, pois, a vitoria é xusta e merecida. Sí, foi moi completa, xa che digo. Tivemos bons niveles e moitos rexistros de xogo, presión alta, presión tras périda, agresividade defensiva, contragolpe vertical, progresión de futbolistas para terminar xogadas. A primeira media hora foi moi boa, foi a que nos dou, pois, xunto co balón parado, peligro inminente, cada córner que sacamos rematamos, dounos, pois, sentenciar o partido. Sí, veríamos un pouco as funcións de Joselu. Joselu tiña que facer hoxe un pouco de Campillo. Evidentemente, Joselu ten outras habilidades que non ten Campillo, cada xogador é diferente, pero, bueno, os xogadores que as súas habilidades son os que lle dan forma ao estilo, non? Bueno, estou moi contento porque Pablo Caballero fixo un bo partido tamén, hoxe penso que estivo a moi bon nivel e estamos recuperando, pois, ao Pablo que todos coñecemos, non?